todo o mundo quere ser galego e non faltan os motivos. Somos o país da muralla de Lugo e da Torre de Hércules, das Tentolas e do Lacón con Grelos, de Rosalía e Castelao, das Illas Cíes e do Río Miño. Cun país como este, quen non quere ser galego? E os que xa o son buscan perfeccionarse. Pero onde conseguir o título de galego diplomado? Agora é fácil con Collidos nas Patacas. Collidos nas Patacas é un curso nada acelerado para ser galego ou galega sen esforzo. Lección primeira. Hoxe, en Collidos nas Patacas, todo o que debemos saber sobre o polvo do mar á mesa e todos os segredos deste octópodo. Lección segunda. E para avanzar no noso curso, unha nova lección que busca un bo galego en Portugal ou o que é o mesmo que nos gusta aos galegos dos portugueses. Atentos todos que comeza Collidos nas Patacas, un curso práctico e nada acelerado para ser galego diplomado. En Galicia, o polvo é relixión. Cada familia ten o seu ritual, os seus trucos para preparalo e que quede aínda máis exquisito. Cando pensamos en Galicia, das primeiras imaxes que nos veñen á mente é unha boa tapa de polvo á feira. Está claro que non pode haber aspirante a galego que se prece que non coñeza todos os segredos sobre o polvo. É materia básica, troncal e obrigatoria. Lección primeira. Os segredos do polvo. O polvo non espera por ninguén e se queremos pescalo temos que adaptarnos aos seus horarios. Son case as 6 da madrugada e a noite pechada, aínda por riba, está a chover. O noso profesor de hoxe é Arturo e xa está esperando por min. Creo que chego algo tarde. A ver, Paco, que? Chegamos tarde. Vamos, xa vou, país, xa vou. Son as 5:30. Aínda non saiu o sol e dime que chego tarde. Co ben que se estaba na cama. Queremos descubrir os segredos do polvo e creo que ti disto algo sabes. Home, é do que vivo. Arturo, polveiro collido nas patacas. Arturo é dos poucos que pode dicir que naceu na illa. Ten 400 nasas e todos os días antes de que raie o sol pon rumbo a Ons para pescar un dos mellores polvos galegos. Dende Bueu, na ría de Pontevedra, poñemos rumbo cara a Ons. E non somos os únicos. Os mariñeiros da zona din que na illa é onde se dá o mellor polvo. E digo eu, Arturo, de verdade é necesario madrugar tanto? Digo eu que o polvo non vai marchar de debaixo do mar. No, hombre, non é que vai a marchar, pero irá que ir a esta hora porque agora tens que chegar e tens que meter as nasas e iscalas e fai falta o tempo. Daqui a onde estamos nos falta agora 45 minutos, máis ou menos. Isto é así para vos todos os días do ano? Todos os días do ano. E digo eu, como vas para guiarte por aquí? Porque a verdade é que está a noite pechada e non se ve absolutamente nada. Bueno, iso xa son os anos. E despois os aparatos, que é unha das cousas fundamentales dun barco agora. Aquí os oficios máis artesanais como o de mariñeiro sempre se aplica isto, a tecnoloxía aplicada á tradición. E como manda a tradición, de camiño para a illa imos preparando o isco ou carnada. Hoxe vai ser unha de peixe azul, pero primeiro temos que desconxelalo. Parece que Arturo acaba de dar co sitio. Non sei como fai para orientarse no medio do mar, porque eu aquí non vexo máis ca auga. A ver se as nasas traen polvo. Clarísimo, a pesca do polvo con nasa. Aspirantes, isto de pescar o polvo ten as súas cousas boas e non tan boas. Por exemplo, hai que madrugar. A nasa é das artes máis estendidas para coller o polvo en Galicia. Máis de 1.500 barcos dedícanse a esta modalidade. Poden ser abertas, pero as que máis se usan son as pechadas, e o seu tamaño é case o mesmo co dunha maleta de man. O polvo entra pola parte de arriba e están todas cubertas de malla para que non marche. Pero pican ou non pican? Depende do ano e do ben que criara o polvo. Pero primeiro temos que pillalo. Arturo, eu quero te axudar. Así, pon as pernas así apoiado. Vou apoiar as pernas contra aquí e vou te axudar
a mandarlle as nasas para lá. Para lá no, pa pupa. A ver se as nasas traen polvo, pero onde estaban as nasas? Pois onde senón, no mar dende a xornada anterior. Anda, mira, está ben con polvo. Vamos a mirar si dá. Cal é a talla mínima? Como sei se dá ou non dá? Porque é dun kilo para arriba, Non morde, pero é escurridizo e pegañento, E ahora tiramos. Di que sí, Arturo, manda o de volta pro mar, que xa volveremos por el cando sexa máis grandiño. Os polvos son animais moi curiosos. Existen unhas 300 especies diferentes deste cefalópodo. Pero atentos, que botan tinta cando teñen medo é coñecido por case todos. Pero que este animal ten 3 corazóns xa non o sabe tanta xente. Os polvos teñen o olfato nas 1600 ventosas que teñen en cada brazo e que ademais lles proporcionan o sentido do tacto. Aseguran que cambian de cor segundo o estado de ánimo, pálidos cando teñen medo, vermellos cando están furiosos e azuis cando están excitados. Azul tamén é o seu sangue, o mesmiño co dos príncipes. Existen estudos sobre a súa intelixencia. Mesmo hai científicos que conseguiron que abriran un recipiente para coller a comida que tiñan dentro. Ademais, son moi flexibles. Poden pasar por calquera burato sempre que sexa un pouco máis grande co bico que teñen por boca. Porque sí, a súa boca é un bico. Xa vedes, pupilos, o polvo é un bicho cheo de segredos e un galego titulado ten que sabelos todos. Anda, mira, esta nasa parece que sí que trae polvo. Este dá a talla? Este dá a talla, dá. Non é pequeno como o outro. No, este dá a talla. Anda, e cando chega un bo, que facemos con ele? Mira, matámolo e ao E capacho. o capacho? Que E levantamos. cantos kilos de polvo apañades cada día? No, esta semana nada. Esta semana, menos aí un día que apañamos 70 kilos, Anda. os outros días andamos a 40, 50 e así. Para min, o máis admirable é ver como estes homes manteñen o equilibrio, porque o barco non para de moverse en todo momento. Non é nada doado. Para ser mariñeiro hai que ter moita paciencia. Xa logo levantamos a primeira cacea e só botamos un polvo pro cesto. Mentres levantamos as nasas, Arturo aproveita para ilas iscando. Hai que lle botar ben de cebo se queremos que os polvos entren. Outras artes de pesca do polvo. Non só con nasa se pesca o polvo, toma de nota, pupilos. Pódese coller á seca. E cando a marea está baixa, e vaise por entre as rochas buscando cun bicheiro polas fendas. Tamén está a técnica do espello. O bicheiro engádeselle unha caixa cun espello para ver o que hai debaixo da auga sen reflexos. Pero a máis coñecida é a raña. Son paus anchos ou un plástico duro con anzois aos que se ata unha sardiña ou unha nécora como cebo. O normal é que a nécora sexa de plástico, pero nós temos o reclamo infalible, pupilos. Unha pata de polo. Sí, oíches ben. Parece ser que os polvos se perden por este alimento. Outra cousa xa é dar con a quen se lle ocorreu a idea. Xa levantamos as 100 primeiras nasas e Serafín, o sobrinho de Arturo, non perde o tempo. Moito ollo, hai que largar as nasas a favor do vento e con pouca máquina avante. Así, tal e como está facendo el. Aí está o patrón, pendente de todo o que pasa a bordo. Non se lle escapa unha. Acabamos de largar a última nasa desta cacea e xa estamos levantando o seguinte. Isto é un non parar. Tanto meneo pasa factura. Moi importante, alumnos. Se ides pasar a mañá nun barco, é mellor non almorzar forte. Aquí ven outro. Nada máis sacar o polvo, Arturo cravalle o espicho pola boca para matalo. E veña, pro capacho.
Serafín, ti estás colocando aquí as arnasas, pero non van de calquera maneira, non? No, telas que lo colocar de aquí para aquí. De aquí para aquí. Sí, de estribor a babor. E despois tíralas para atrás, colócalas nun orden todas, porque despois teñen que salir nun orden, senón liaríalas. Aquí Arturo, ademais de ser o patrón, sei que é É o meu teu tío. meu tío. E que tal é como xefe? Do millor, dos que te millores. podes botar a cara. E como mariñeiro tamén dis que é dos que mellor saben onde Unha pescar o máquina. polvo. Unha máquina. Porque outros barcos cando un aquí a un bueu foi onde máis ganei cartos. Leva toda a vida, desde rapaz pequeno. Foi meu profesor. Xo di o seu sobriño, ninguén mellor que Arturo para aprender a pescar polvo. A ver, Serafín, isto ten moita ciencia, Que porque va? eu se podo Tira, axudar. Paco. Tiro, pa diante. Tira. Ei, que Omar. casi me leva a corda por diante a min Isto é solo tamén. memorizar como as colocas e listo. Iso é, bueno, pero teño que esperar a que este un pouco tensa a Sí. corda, non? Quen queira deportes a sabe, toma gimnasio. Estas, como as estou lanzando eu, seguro que volven cargadas de pulpo, xa verás. Aí, Paco, aí. Aí vai. Hala, listo, unha menos. Pupilos, coa captura do día recollida, chegou a hora de poñer rumbo ao porto de Beluso, en Bueu. Arturo, esperemos que hoxe vai a mellor a venda que a captura. E agora que xa descargamos o polvo do barco, que imos facer con el? Pois levar a lonja para vender. Foi un enorme placer navegar contigo e pescar o polvo. E igualmente. E nos iremos a lonxa a ver como vai ese proceso da venda do polvo. Non me dá chegado o momento de probar o polvo da illa. Algún xa lle botei o ollo. Levamos moitas horas no barco, pero a xornada de traballo aínda non rematou. Despois de pescar o polvo, hai que traelo á lonxa de Bueu. E aquí quen manda é o patrón maior, o señor Rosas. A ver se dou con el. Señor Rosas, que tal está? Me canto tempo? Hola, Mire, aquí estamos facendo un curso para ser galego, un curso nada acelerado, e o polvo é materia fundamental. E creo que aquí na Confraría de Bueu podedes darnos unhas poucas leccións sobre este asunto. Hombre, eu coido que sí. Xosé Manuel, patrón maior de Bueu. O señor Rosas ten a lección do polvo máis que dominada. Foi un dos primeiros en saír a pescalo con NASA. Agora dirixe o cotarro na lonxa de Bueu e o patrón maior da Confraría de Mariñeiros. Aquí péscase co estilo tradicional, con embarcacións tradicionais, pero na lonxa está todo bastante modernizado, polo que estou vendo. Pues claro que sí, estamos na era da informática, aquí todo o procedimento máis ou menos está mecanizado e o resto informatizado. E esta é unha clasificadora. Cando chega o mariñeiro, vértese en esta tolva o polvo e aquí un a un vai pasando pola clasificadora. Xa sae etiquetada coa identificación da embarcación que acolleu, os kilos que ten e o tamaño que ten. Eso vai todo nun código de barras. Xarquén, ven aquí, veñen as peixeiras da praza, ven xente dos restaurantes. Es que estar de alta no impuesto de actividades económicas, o que non poden vir é particulares a comprar. Moito ollo, estudantes, nunha lonxa non pode mercar calquera. Falla a licenza, pero só lla conceden a compradores ao por maior, a retallistas e a bares e restaurantes. A confraría asignalle un código a cada comprador e se a lonxa está automatizada tamén se lles dá un mando a distancia para deter a poxa no momento en que o prezo lles interese. En Galicia, o sistema da poxa é a baixa. A lonxa marca o prezo de saída e ese prezo vai baixando ata que un comprador o para. Hai que estar atentos que isto vai rapidísimo. Os mariñeiros teñen que ter tino para chegar ao porto a tempo. En Bueu, a poxa do polvo comeza ás 5 menos cuarto da tarde. Xa pasaron varias horas desde que volvimos do mar e isto agora xa está cheo de caixas, xa viñeron máis barcos a descargar o polvo e empeza a haber movimento na lonxa. Pareceme a min que está a piques de empezar a poxa e, de feito, está aí mucha. Hola. Como estamos, muller? Creo que ti sabes como valorar un bo polvo, verdad? Bueno, Pues- sí. Algo sei. Carmen, peixeira collida nas patacas. En Bueu todos a coñecen como Mucha Loira. De Carmen, o de Mucha, e do seu home, o de Loira. É a única peixeira de Bueu que pode mercar na lonxa e non hai polvo que se lle escape.
Contame, que lle temos que ver o polvo para saber se é mellor ou peor? No, é igual que todo, é todo pulpo daqui, é todo pulpo daqui da ría, unha máis o do escuro máis de pedra, o outro nós chamámoslle máis de area ou máis do limpio, De area ou do pinchando limpo. que a min Ajá. é o que me gusta máis, pero bueno, aí está. E ti que estás participando na subasta todos os días, como está de prezo o pulpo nesta época? Caro. Está caro? Está un pouco caro porque xa miras o que hai pouquiño. Cando se termina o paro que abren a veda, suele haber moito, e ir Mucha leva máis de 20 anos mercando polvo na lonxa e sabe como vai isto. Non se lle escapa unha. Mirade, mirade. Tes claro o que queres? estou a expectativa, sí. Ten que estar o lote que a ti che gusta e o prezo que ti queres nese momento. Sí, mira, está. Sí, Xa compraches? este sí. Mira, paguei no a 6,60. 6,60 iso... E botalle o 14% de IVA, porque a xente pensa que é o que marcaía no máis. Claro. Pero temos que pagar o 14% de IVA. Así que mira, tía, como nos sale. Hai que pagar o IVA, os gastos que tes ti E na despois, peixería. vale, é máis eu teño que ganar Tes que algo, ter un non? salario ti tamén, que fas un traballo. Hombre, claro. Mucha leva pro mercado produto de primeira calidade, 100% galego. Aquí dis que levas 50 ou 60 kilos de polvo, pero ainda se vai levando ben, eh? Sí, non pesa moito, verdad? O cal non quita para que a mí me este entrando fame de velos aí, máis que nada. O teu posto este daqui xa, non? Sí. Pois entón, chegou o contido do cesto. Hai que colocar o polvo rápido que logo chegan os clientes. E non é de extrañar, mirade que exemplares. Eu teño as ganas de metelo na pota e cocelo. E para prepararlo isto, así tal cual non o podemos meter na pota. No. A ver, isto hai que congelalo. Hai que non quero comer así en fresco. Pois se quero comer en fresco ten que amasalo. Desde logo nós hoxe comprobamos co polvo o prezo que ten, ben o vale porque dá moito traballiño pescalo. Veña, Mucha, imos atender os primeiros clientes. Este non? Gústame Moi máis xente. os coloradiños. Hai xente para gustos. Prefire o colorado. Colorado. Sábelle máis así. Este fin de semana igual xa cae A semana que ven xo polvo a fago. feira. Para a semana que me xo fai. Sí, yo lo Aquí quero. pros rapaces que seguro que llo piden. Este sí lle gusta un montón. E vostede ten algún truco para que quede no punto? Ai, o sí, polvo? sí, teño o punto do clavo a máis dun corcho. Como? Explíqueme iso que... Un clavillo, que un parece- clavo. Un clavo Sí. a máis un corcho. E que fai con eles? Botarlle na... Na agua. Na agua. Botarlle na auga? Sí, Sí, a coser. é unha ceboliña. A En que coser. momento sabe vostede que está no punto? Cando a cebola tamén xa está cocida. A cebola está cocida e o cravo e o Eu deixo corcho... 20 minutos. 20 minutos a cocer. Ajá. E despois outros 20 minutos De reposo. de reposo. Tomastes nota, para cociñar na casa non hai mellor fórmula que a das cociñeiras de toda a vida. Bueno, Chao, chao. chao. Vou te deixar que sigas vendendo o polvo, que seguro que hoxe acabas con todo o que tes aquí e que teñas moita sorte. Gracias. Nada. Un Chao. placer. Vale, hasta outra. E a min, con tanto pescar polvo e con tanto comprar e vender polvo, está me entrando unha fame tremenda. Teño que buscar alguén que me saiba preparar un bo polvo á feira. Libreta de exercicios. Polvo ou potón? Teño ante min potón e máis pulpo. As principais diferenzas son que o potón ten 10 patas e o pulpo só ten 8. Tamén se pode apreciar nas súas ventosas. Pero a súa diferenza está no sabor. A ver se os veciños do Carballiño a saben atopar. Pinta teñen a bordo. Igual me parece. Es diferente si te das cuenta. La Creo que es piel diferente más todo. oscura. Este é o pulpo. Por qué? Porque ten outro color xa que non ten aquí. Porque é máis sabor, máis blandito. Este é un chisquiño máis duro. Eu non o distingo. Pero un do Carballiño que non me sabe para dicir cal é pulpo e cal non hai, meu Eu, o Deus. que me gusta é cando teño ganas del comelo e que me preste afuera. Pavo pan, pavo pulpo, pavo villo, carballiño, non? Pois vintar ao Carballiño, na provincia de Ourense. E diredes vos, se a clase vai de polvo, que facemos tan lonxe do mar? Ai, se pensades así, é que ainda non sodes auténticos galegos. Esta clase non vos vai vir nada mal. Vou vos presentar a Aurora. Aurora. Hola, que tal? Moi bons días, que tal estás? Moi ben. Aurora, polveira collida nas patacas. Da parroquia de Arcos, a Aurora non podía ser outra cousa que polveira.
O que nunca imaxinou foi converterse nunha das máis famosas de Galicia. O seu polvo non ten competencia. É unha cousiña. Eu quería aprender a cociñar o polvo, pero a cociñalo ben. E creo que ti me podes dar unhas clases. Eu vei facer o que podia. Tú eres bo alumno ou eres regular? Veremos que tal se nos dá. Pois vamos. Creo que terceira hoxe, non? Vou pa Xinzo. Ven, Pois entón- imos recoller o pulpiño que me son moito oriñas. Vamos. Imos para lá. O primeiro que hai que facer é cargar o furgón. Anda, vexo que xa estás preparado Pois aquí, non? isto é o pulpiño que levo xe para a feira. Amarra por ali. Venga, a ver que forza tes. Oi, isto pero agarra pesa, por a outra. Colle ca outra mantiña. Cantos kilos levas aquí? Pois levo como 90 kiliños. Pesa, notase. Veña, vamos. Imos alá, Aurora. Vamos alá. Non perdamos tempo, pupilos. Canto antes cheguemos, antes o comemos. Moitos se preguntan por que o polvo ten máis zona no interior que na costa. Nos temos a resposta, así que atentos, aspirantes, que isto é importante. Para conservar o polvo, adoitaban secalo e así podían transportalo ás vilas do interior sen que se estragase. Así é como chegaba ao Carballiño. Nesta vila, o polvo colleu moita fama e foi aquí onde naceu o polvo a feira. Co tempo, o Carballiño converteuse na capital do polvo. Na vila aínda se di con orgullo para polvo, pan e viño o Carballiño. Non pesa demasiado. Vamos. Ao seu sitio. Onde poñemos? Alá. Eu, por onde ti mandes. Como estás de forza? Eu, home, forte estou. Corpo teño. Ben. Bueno, pois agora vas facer a prueba, venga. Agarra unha garrafiña destas e vala bofeando na caldeira. Isto que? Auga? Sí, se te queres meter aguardiente non agua. Se te queres meter pulpeiro, tens que aprender. Isto pesa. Eso pesa, claro. Por eso che preguntei como estabas. Pero, de verdade, vos paga a pena traer auga, non é mellor collela aquí da fonte. Non sei se durará moito como pulpeiro. Voute aprender, pero non vai ser nada. Coas garrafas vale ben. Vou non aproveitar unha vez que temos un obrero. Mira, as nenas fan. Ela é o pai con máis xeito que a min. Ten menos corpo que a min, pero ten máis habilidade. A auga o millor é traela do Carballiño. Unha vila de tradición balnearia como esta, home, pois famosa no mundo inteiro. Home, claro. Auga como esta non hai noutro sitio. Aí, todos os polvos para adentro. Tomade nota, segredo de polveira. Cantos máis polvos se cozan na mesma auga, máis sabor collerán. O botar os polvos no caldeiro non vincos a asustar, as que vincos hai que asustar varias veces, non é necesario. Cando está a auga fervendo, non fai falta. Pois iso faise para que o pulpo colla forma de flor bonita. E hai outra lenda que se adoita escoitar sobre o polvo e é que en caldeira de cobre sabe millor. Estas son de aceiro, estou vendo. En caldeira de cobre, sí, pero dis que agora que son tóxicas. Agora vaslle dando a voltiña e o pulpo vai quedando. Xa ten a forma de flor, mira que chulo. Ben. Mira que rico. Sen necesidade de asustalo nin nada. Asustar agora nós, as pulpeiras, asustamos aos maridos de cando en vez. Pero a pulpo nada. Aí pues. Espero que tomarades boa nota disto que nos contou a profesora Aurora porque pode ser materia de exame. O polvo non é necesario asustalo, iso é un mito. Se a auga está fervendo, pódese botar directamente. E a caldeira non é necesario que sexa de cobre. O polvo vai estar rico igual sempre que se cociñe con cariño, como fai a Aurora. Mentres o polvo coce, imos preparando o resto dos ingredientes. Aceite, pemento e sal gordo. Unha cousa tan rica é que sinxela é, porque verdad que sí, auga... cando me diga xente é tan difícil, ai, por Dios. A min hasta me dá pena que me digan eso. O seu truco ten. Pero ti seguro que tes algún truco que non nos queres confesar. Bueno, aunque teña algún, se cho confeso, despois la vai a miña tienda. Tenéis que ter junto do negocio, que eu ainda non me quero xubilar. A verdade é que isto é unha auténtica maravilla, dan ganas de comelo a mordiscos. Pero dis que ainda ten que esperar 10 minutiños, non? 10 minutiños. Hai que dísalo repousar. Aproveitando que hai bo ambiente hoxe, vou dar unha voltiña pola feira. Pois veña, vai. E logo espero que xa estea a punto para comer o polvo. Xa verás como é unha feira que ten de todo. A ver. Ten de todo. Imos dar unha volta. Venga, Ata agora, Aurora. Ala. E mentres a Aurora queda pendente do polvo, eu vou buscar o acompañamento perfecto.
O polvo sen pan non me presta demasiado. Seguro que por aquí me venden algún bolo ben rico de pan. Este pan é o propio para comer con pulpo. Sí, este préstase mellor que ningún para comer co pulpo. Sí, cocidiño, cocidiño. A min gustame que este crocante por fora. Este para min. Ese é buenísimo. Pois póñame esa bola de pan, co Moi levamos. Para gozar do polvo como un auténtico carballinés, ademais dun bo pan, hai os segredos do polvo a feira, que son 3. Cortar con arte. O segundo, un pemento moído de primeira. E o terceiro, ser xeneroso co aceite de oliva. Aurora xa merquei pan para probar este polvo. Moi ben. Boa pinta ten. Che. Que pasou? Esteme pro cliente, ti vas agora. Espera un minutiño, que xa che darei unha prova. prova. Vou ir a por un pouco viño, así tomámolo polvo como é E poñes un debido. protiño de pulpo, veña, vai. Que ben cheira isto, Aurora. Recende. Libreta de exercicios. Como nos gusta o polvo? Queres que yo prove? Quero que mo probes. Aí está buenísimo. Non me gusta o pulpo. Ola, é o primeiro caso que se deu na historia. Así que non estou ni moi blando, ni moi crudo. Pimiento e sal tamén. Un boviño. Para arriba. Para min o que mellor me gusta é a feira. Tamén a plancha, claro. Tamén con os cachelos sempre vai ben. Así. Que yo traia eu, unha señorita. Ainda sabe mellor. Gústanos lo comer na feira ou cando vimos a festa do pulpo. Pero está mellor que na casa. Xa está case todo listo. Unha bola de pan, 2 cuncas de viño do país, falta o máis importante, o polvo a feira. A ver se me explica, Aurora, como teño que facer para que a ración quede perfecta. Aurora, agora xa tes tempo para min. Agora teño tempo para ti. A Vamos alá. Primeiro probas unha talladiña, Proba unha a ver se talladiña. te está a punto. Porque non che podemos cortar mercancía. Facendo ti, seguro se que non está, seguro non que sei está. se lle deu unha cámara para que me saco o lado bueno da imaxe. Hai que dicir que este polvo, sen pemento, sen aceite, sen sal, xa vale para comer, xa está delicioso. Vou te corrigir, aunque che parezca mal. Esa palabra de polvo moi pouco me gusta. Hai que ir con xeito. Hai que ter unha tesoira ben afilada. O dedo é teu, efectivamente. E o dedo é teu, é polo conta que che ten cando empeces a cortar, paras. Pero non se che soltou a pel do polvo. Está perfecto, está... Maravilloso. Xa está o polvo cortado, listo. Agora señor. que é o primeiro que lle Agora, botamos para primeiro aliñalo. sal. Imos para lá. Vamos. Serás capaz de lle botar tú? Igual se me vai a man, pero se ti me explicas como toca facelo man. con xeito... Con sentidiño, mira. Ben. O botiño así de lado, non nunca de boca abaixo, de ladiño, aí vai o asunto. Agora un picantiño. Gusta por moi picantiño? A min gustame picante. Pois que ya arda aí o rabiño lojo, ala. Vai ir a Picante tensión, sen pasarse tampouco, que Veña, ten que estar agora o comestible. aceite. O aceite. Serías ti capaz, quieto co corcho, por onde vas? Ajá. Se lle sacas o corcho, facemos unha avería. Ben. Evidentemente, este non é o meu oficio. Non xa vexo. Para isto hai que saber. Mira, me parece que vas ter que levar un cursillo non intensivo dun ano, ti en cámara lenta, e nun ano do 8 títulos, vale? Mirade que cor máis fermosa, dourado, brillante do aceite, o colorado do pemento. Morro de ganas por comer isto. Cómelo comigo, Aurora. Efectivamente, Pois non sí. vou quedar atrás. Imos alá. Está moi bo. Desde logo Bueno. que sí. A verdade é que a parte máis divertida deste curso para ser galego sempre é a parte práctica. A de comer. A de papar. A de comer. Saúde. Repasamos, aspirantes, cales son os segredos que todo bo galego debe saber sobre o polvo. O polvo fresco é da ría, pero para un bo polvo a feira, mellor o do carballiño. Ten que pesar máis dun quilo. Se o fas na casa, deixa o repousar 20 minutos despois de cocer. Sairache no punto. E, por suposto, o polvo mellor acompañado con pan e viño. Isto é o que lle chaman a vergonza do galego. Deixámola no plato, Aurora. Eu creo que iríamos a quen pillala. Estamos unha carreira Venga. para min. Eu son un galego sen vergonza. E, por certo, para ser galego diplomado, auténtico, moi importante, facer sopas o aceite Para do manter a polvo. línea, para manter a línea. Un pañeiro non se fai sen palla. Sí, eso é certo. Buenísimo. Espectacular. Buenísimo. Avanzamos no noso curso. Que nos gusta aos galegos de Portugal? Ou o que é o mesmo? Que nos gusta aos galegos dos portugueses? É a seguinte lección do noso temario para cadar o título de galego diplomado.
Galegos e portugueses somos povos irmáns, con moitas cousas en común, pero tamén algunha que outra diferencia. A cotío cruzamos a raya para visitar o país veciño e hai certas cousas que todo galego que se precie debe coñecer. Así que aí vai a nosa lección de hoxe. Que busca un bo galego cando vai a Portugal? Ou porque os galegos nos gustan tanto os portugueses? Prestad atención porque comezamos. Lección segunda. Que busca un bo galego cando vai a Portugal? O primeiro que ten que facer un galego de categoría que queira coñecer os encantos de Portugal será en pensar o xeito de cruzar a raya, é dicir, de cruzar o río Miño. Hai varias formas de facelo, pero elixas a que elixas as ter en conta que cando esteas da outra beira terás que retrasar o reloxo unha horiña, iso sempre. Eu estivenlle dando voltas e finalmente, como a min me gusta moito iso de navegar, decanteime por atravesar o río en ferry, así que en apenas 8 minutiños estarei do outro lado. Vou sacar o billete, atentos. Iso, Raquel, o primeiro é o primeiro. Asegurar a viaxe a camiña. Quería un billete para o próximo ferry. Moi ben, doucho billete. E que tal, vai moita xente a feira hoxe? Pois non sei. Sí, e ademais buscache boa compañía para ir. Toda unha coñecedora da feira. Todo o mundo fichado. Teño todo o mundo fichado. Teresa, blogger collida nas patacas. Cada semana, Teresa cruza o Miño para buscar gangas. Coñece todas as claves para mercar nunha feira portuguesa. Esta sí que é unha galega de categoría. Atención, pupilos, a verse coa axuda dunha mestra como Teresa, Raquel é capaz de desvelarnos todos os segredos necesarios para comprar con xeito en camiña. Veña, o ferry, que marcha! Rumbo a feira. Rumbo a feira. Bueno, feira que ti coñeces moi ben, porque vas cada semana. Cada semana, desde que o ferry empezou, e cando non estaba viña igual, porque a min esta feria encántame. A min gustame moito esta. E por que? A ver, que ten que Porque é moi pequeniña, aparte xa conozco os postos, entonces sempre regateas un pouco. Claro, Teresa xa sabe onde e como atopar as mellores oportunidades en cada un dos postos. Por certo, esta xente vai hoxe a feira. Si que ten poder de convocatoria camiña e tamén o ferry. Clarísimo. Aspirantes, tomade papel e lápis. Durante moito tempo só se puido cruzar o Miño en barca, pero en 1884 por fin se construiu unha ponte que uniu Tui con Valença ao outro lado. Sen tempo non era. Pero claro, era a única ponte e os atascos eran kilométricos. E que os galegos encántanos ir a Portugal. Pasou o seu tempo antes de construir a segunda. Nada máis e nada menos que 100 anos. Foi a ponte da autovía. Tampouco se desviaron moito. Collemos o gusto e fixéronse 3 máis. A de Salvaterra Monsao, a de Arbo Melgaso e a de Goián Cerveira. Libreta de exercicios. Con que identificamos Portugal? Viaxei a Tui para coñecer que saben os galegos do seu país veciño, Portugal. A feira. Pasear por aí, dar unha volta. Bacalao. O bacalao. Os postres de Belén. Un bolo de nata. Comprar cousas de xardín. Tamén o calzado, quizás hai calzado que non hai aquí, aquí moito plástico. Toallas e cousas de casa máis que nada. Os supermercados tamén. Que non vai a baile a discoteca. El chorrasco, el bacalao, el pulpo. Case unha ración comemos 2 personas. Tomar un café. Es que está moi ben cuidado. Dá gusto ir ali. Nesta poboación miñota de Camiña celebran cada mércores esta feira tradicional que ten máis de 800 anos de antigüidade, nada menos. Que mercar e como mercar nunha feira portuguesa é unha lección imprescindible para progresar neste curso, así que atentos todos. O que ti mandes, Raquel, para comezar un primeiro contacto con algún dos postos, por iso de ir quentando motores. Como está máis ou menos? A 10 euros. A 10 euros todo, calquera par de bueno, zapatos? A 10 a 5, verdad, señora? A 5 e a 10. Ah, pois sí que está baratiño, sí. Parte moi ben, Xa vimos o posto dos zapatos e agora que nos queda por... Agora o típico de aquí. Que serían? As mantelerías, as toallas, os bordados. Coisas Mira que preciosas. bonito. Iso é típico de Portugal, ¿no? Portugal, o algodón. Todo bordado a man. Imos intentar Por mercar algo, a ver se chegamos a un acordo. A ver, isto, cuánto o vendes?
Isto aquí é 4 pan os 3 euros dali. Toallas, Estas que tes aí. estas que temos por aquí. Estas Estas a por que aquí. prezo están? Estas aquí estamos a vender, se for as 3 piezas, 10 euros. Se for aquelas assim a bolso, 6 euros cada unha. E non podes baixar a 4? A 4 non. Poderia-te fazer 5 euros. 5 euros, Para bueno, vender, pois xa, mira, ben. Nin para ti nin para nós, non? Con 5 euros facemos negocio? Sí, sí, Pois sí, levamos, sí, non? sí, A toalla, sí, sí? sí. Bueno, pois veña, ímola a coller xa. Esta xa marcha con nós. 5 euros quedamos. euros, Hai sí. trato logo. Sí. Moi ben, trato feito. Peña. Operación Axuste de Prezo lista. Produto portugués 100%. E agora que toca? Un souvenir propio de calquera viaxe. Cerámicas, por exemplo. Parada obrigatoria, non? Neste tipo de postos, digamos. E veñen moitos galegos aquí ao seu posto a mercar este tipo de... Sí, todos os mércoles. E por que é tan boa esta cerámica? Porque é artesanal e artisticamente é buena. Entón non podemos marchar dunha feira portuguesa sen levar algún souvenir, digamos. Souvenirs de recordo. Vale, de todo isto que temos... Típico galo de Barcelos, Que serían estes, non? Sí, Todos os todo para típico. souvenirs. Ah, mira, que hai un pequerrechiño. Sí, un pequerrechiño. Símbolo de Portugal, símbolo. O símbolo de Portugal. Fixemos boa compra, non? Moi boa Sí. compra, o que pasa que queda moito por mirar aí. Vexo que hai moitos postos aínda. Eu tomei nota deses consellos que me deche e aínda... Iso, Raquel, lémbranos eses consellos. Toca madrugar, porque hai que vir moi cediño, xa que os vos produtos son os primeiros en terminarse. O que tendes que comprar seguro, cerámica ou tecidos típicos de Portugal cunha calidade estupenda e moi ben de prezo, non hai que rañar o peto. Iso sí, aínda que os prezos son moi asequibles, está permitido regatear. Toma de nota. Para acadar o diploma debedes saber que un dos artigos máis típicos de Portugal son os bordados. Nas loxas portuguesas é moi habitual atopar colchas ou mantelerías ou todo tipo de tecidos bordados a man. E ollo que este apunte é moi importante para superar o curso. Os bordados con máis sona de todo Portugal son os de Viana do Castelo, así que aquí nos viñemos para coñecer todos os seus secretos. Atentos todos. E para acadar eses mínimos imprescindibles para aprobar a lección, Raquel, atentos todos, buscou unha das maiores expertas dos bordados portugueses. Preséntanos, Raquel. Boa tarde, que loxa máis bonita que tes, chea de colores. Te gusta? Sí. Conseixao, bordadeira collida nas patacas. Conseixao é unha desas mulleres habilidosas. Vai a maña que ten. Borda flores, plantas e corazóns en todo tipo de tecidos que despois vende na súa loxa. E antigamente essas senhoras começaram a bordar primeiro em lã. A ver. Esbordado a linha. Depois já passou da lã para a linha. Que moderno, Para levar así como complemento, chulísimo. E supoño que para este tipo de bordados tan complexos, diferentes tipos de puntos tendes, non? Trinca-fio, o cordão ao ponto de pé de flor, tanto vale. Pé de flor. O cribo, que é quitado los fios. Nese mantel hai un feixe de motivos e técnicas de bordado. E as cores, a tradicional é esta, vermelho e azul e branco. Se queremos levar algo moi típico de Viana do Castelo, ten que ser algunha destas pezas bordadas, non? Dicionario galego-portugués. Moitas palabras novas, pupilos e pupilas? Pois non vos asustedes, que os mínimos que hai que dominar para superar o curso son os seguintes. Para dar as grazas dise obrigado, se some. As mulleres din obrigada, en feminino. Ollo se vas comer. O polo dise frango e o xamón presunto. E se despois apetece un café, pide unha bica e unha meia de leite se o queres con leite. Te vou ensinar a fazer um pontito simples. Vale. Tu pões assim a perninha. A perna así alzada. Sim. E agora amarras aqui. Vale. Así. E agora puxa. Puxo e xa está? Sí. Puxo co dedal? Sí, sí. Ah, vale, que ten técnica. Aquí. Vai, aspirantes, observade ben, unha clase de bordado e de portugués polo mesmo prezo. Isto sí que é un curso práctico. Eu non sei se teño maña para isto. Tivesme con xeito ou... Vexo con xeito, sí. Bueno. A verdade é que non se che dá nada mal para ser a primeira vez. Ti non te apures. A modiño e con boa letra, Raquel, que pros aspirantes isto é un curso práctico, pero nada acelerado. Está muito bem.
Aí. Pois eu penso que quedou bastante retiño para ser a primeira vez non está mal, non? Sí, señor, está moito ben, moito ben. Bueno, pois moitas grazas polas túas ensinanzas de bordadeira e, bueno, tan ben como a min probablemente non, porque eu son unha galega de categoría, pero se sabedes máis ou menos elexir un bo bordado de Viana, conseguiredes acadar polo menos o aprobado. Pero para sacar nota fai falla ter unhas nocións de xeografía. Imos aló. Camiña, Viana, estudantes, tanto viaxar por Portugal pode chegar a perdernos, así que é hora de situarnos. Para falar da fronteira, hai uns cantos conceptos que nos teñen que quedar clariños. Anotade. Os últimos 75 kilómetros de Miño, os que fan fronteira, tamén se coñecen como a raya húmida. E logo están as cidades espello, que son as vilas que foron medrando a cada lado do río e que miran unhas cara ás outras. Se imos baixando polo río, primeiro están Arbo e Melgaso e despois Salvaterra e Monsao. Seguen Tui e Valença e máis abaixo Goián e Vilanova de Cerveira. Fácil, non? No seu día todas tiñan muralla e fortaleza, unha paisaxe fortificada entre Galicia e Portugal, froito principalmente das guerras do século XVII que levaron a independencia lusa. Fácil, non? A verdade é que isto de tanto traballar abre o apetito a calquera. E cando chega a hora de comer en Portugal, que temos que ter en conta? Pois, por exemplo, que é o que valora un galego de verdade cando se senta a unha mesa portuguesa. Dende logo que un bo bacallao, iso non hai galego que o desprecie. Así que toma de lápiz e papel e boa nota, porque isto cheira a pregunta de exame. Dame a min que o que vai cheirar en breve é un suculento xantar. Mirade ata onde nos leva Raquel. Hola, Vina, que tal? Olá, Raquel, que tudo ben? Pois ben, aquí viñen a hora da comida, eu puntual. E ti, como sempre, aquí entre fogóns? Sí. Vina, cociñeira collida nas patacas. Vina prepara un dos mellores bacallaos do outro lado da raya. E como se nota a experiencia? Na súa cociña, ule que alimenta. Vexo que xa temos por aquí os ingredientes, non? Sí, sí. Bueno, pois dime que teño que facer para botar unha man, a ver. Moi ben, Raquel, sen perder tempo a cociñar ese fantástico bacallao con grelos e pan de millo, que as partes prácticas do curso son do máis entretidas. A ver, a parte do bacallao, que máis hai que preparar? Patacas, conta. Couves, pão de milho, tudo confitado com o bacalhau. 4. Son de ración, de Exatamente. ración. Porque aquí en Portugal sodes como os galegos, de bo dente, non? Sí, agora segar as couves. Ah, vale, veña, aceite de oliva do bo. Agora, aceite o lume para confitar ese riquísimo peixe. Vale, comezamos co bacallao, primeiro de todo. Aí vai. Tapamos. Bacallao e patacas por un lado, a verdura, o allo e o aceite para outra tixola, que despliegue, e a cebola con máis aceite e pemento por outro lado. Pero leva algo máis, non? Agora, vinho branco. Ai, leva un pouquiño de viño. Ese é o segredo, para que quede rico, porque acabame de chiscar o ollo. Raquel, cada cociñeiro ten os seus segredos. Ti que pensas? Ah, que isto non rematou. O pan, ollo para onde vai o pan. Boto en calquera lugar, non? Sí. E isto non colle moito aceite, non está moi forte? Non. Queda rico, non? Eu fíome. Para isto precisamos en total uns 20 minutos, media hora, non? Para que o bacallao este no seu punto e as patatas tamén. Sí. Como te vas poñer, Raquel? Espero que apuntaras ben a receita como boa galega diplomada, que ben me vai gustar a min probala. Bon proveito. Moitas grazas, obrigada. Está así perfecto. Bueno, chegou o momento da verdade. A textura parece que é boa porque desfaise en lasquiñas como nos explicaba a nosa experta. Dende logo que produtiva que nos saiu esta lección con Vina. Eu penso, estou case segura que polo de agora o que máis me vai gustar é esta parte práctica. Imos ver que tal quedou.
imos completar este menú portugués. Se queres superar esta lección gastronómica, apunta isto. Atentos, o cubert sérvese para ir abrindo boca mentres non chega o prato principal. Leva pan, manteiga, olivas, póñeno por costume, sen que o pidas, pero hai que pagalo. Para baixar o bacallau que preparamos, nada mellor que un bo viño. Non perda a ocasión de acompañalo cun viño verde. E deixade oco para a sobremesa. O máis típico son os bolos de arroz ou as natas, para relamerse. E que dicir do café? Pingado, garoto, carioca, abatanado... Todo isto son formas de pedilo, pero se queres ir ao seguro, quédate con este nome, Bica, e o noso café só. Libreta de exercicios. Que sabemos dicir en portugués? Os galegos gostamos moito do bacallau portugués, pero cando acudimos ao país veciño, sabémolo pedir? Bacallau, os pantalones e calças. Bom dia. Meninos, un pingo sí. e café con leite. Presunto. Pai? Por favor, ponha-me frango. É moito lindo. E nisso sai unha piscadinha também e vai bem. Unha piscadinha, eso que é? Que non vai embora porque gosta de mí. E despois desta enchenta, nada mellor para baixar a comida que dar un bo paseo. E para seguir ampliando os coñecementos deses futuros galegos diplomados, farémolo por un dos lugares máis típicos do noso país veciño, as fortalezas. Esta de Valença do Miño é unha das máis visitadas polos galegos. Para repasar, alumnos e alumnas, dixemos que todas as grandes cidades da fronteira portuguesa teñen a súa fortaleza. Xa pasamos polas de Viana e Camiña. Tamén é o caso, por exemplo, de Vilanova de Cerveira, Valença, Monsao e Melgaso. Encollidos nas patacas, imos visitar a de Valença, unha das 50 fortificacións que pertencen aos 8 conxuntos defensivos da fronteira luso-galaica do Baixo Miño. Hola, Joao, que tal? ¿Está todo bien? Boa tarde. Muy buenas. Todo ben? Joao, anticuario collido nas patacas. Joao ve o mundo entre as murallas de Valença, vende reliquias no seu establecemento e pode presumir de coñecer todos os segredos do lugar. Joao, e ti naceche aquí, na fortaleza? Sí, aquí, na calle traseira aquí da tenda, ¿no? Na Rúa de Oliveira. E hai xa máis de 40 anos que vendes tamén aquí na Fortaleza Antigüidades. Sí, desde niño, que mi padre já vendían antigüidades tamén, e entonces já empecé a tocar un poquinho de tudo, ¿no? Coñecerás isto como a palma da tua man? Claro, estive 42 años de bombeiro voluntario. Estuve no Ayuntamento tamén, na política. Raquel, estamos ante todo un experto sobre Valença e sobre a Fortaleza. A ver que che conta. Home, pois eu penso que ninguén mellor que a ti para levarme dar unha voltiña e coñecer isto. Vamos entón cerrar aquí a tenda. Ah, vale, pois veña, sí, pechamos. Automática, ¿no? Sí, sí, tes peche automático. Ah, pois sí, mira. E así xa non entra ninguén, ¿no? No, aquí nadie. Veña, pois imos logo, por aquí. Sí, Moi por ben. aquí a esquerda, A ver. ¿no? Para comezar, un pouco de paisaxe e de historia, paréceche. Aí, esas aquí eran moi altos. Sí, máis altos que estes. Máis altos que estes. Moi fresquito. Sí, que vistas. Bueno, que maravilla de vista, que fermoso. Tiene unha vista preciosa, Há moitos años que isto modificou tudo e estamos como hermanos. Claro que sí. Vamos tomar o café allí, eles vêm aquí, hai grupos de espanhóis que passam todos os dias a virem tomar o café aqui abaixo e nós outros vamos lá, portanto é como uma família agora. Todos somos unha familia. Aliás, minha abuela era gallega, daqui assim também. Sí, bonitos. O escudo português, espanhóis todos em bronze, não? E apuntados para Tui. Mira, directamente. Son una monada, claro. Seguimos coñecendo a fortaleza. Sí, vamos entonces para adelante, sí. E moito me chaman a mí a atención, Joao, estas casas así tan coloridas e con estes azulexos por fora. Nós somos buenos en azulejos, ¿no? Sí. Dos melhores do mundo en azulejos. Non sei. Sí. É tradición. Tradición. A arte dos portugueses na elaboración dos azulexos ven de moi antigo. O uso nas fachadas e nos interiores está moi estendido. O comercio aquí traballa... E se falamos da vida comercial, teño entendido que algún negocio da Fortaleza supera o século. Temos aquí uno do año 1500.
1898, Casa Toga. Un bazar histórico que vai cumprir 120 anos. Viños, artesanías, lambetadas para nativos e pros de fora. Olá, Zé Manuel. Olá, João. Venho aqui com a Raquel, estou a Olá. visitar aqui os melhores comércios aqui, mais antigos aqui de Valença. A Casa Toga. Casa Toga. Case 120 anos de historia, me contaba Joao. Sí, de muitos anos. En todos eses anos, imagino que xeracións e xeracións de xente que ven aquí... Muitas gerações, as gerações antigas, depois já vieram os higos, os netos, muitas gerações, muitas. E moitos turistas galegos que veñen aquí a mercar, non? Sí. Contábame Joao que mesmo autobuses viñen aquí. Vaya, con razón dicimos que un bo galego debe coñecer sempre o imprescindible de Portugal. No feriado de 12 de outubro se tinha que cerrar a porta para não entrar mais gente. Aqui vendia-se tudo. Sí. Tudo. Se chamava as casas que tinha tudo. Tudo. E Aqui, algo mais. o que não houvesse aqui... Não havia noutro Non lado. había ningunes. É verdade. Os ninhos para irem estudar era aqui que compravam os livros. Os livros, Os tamén. livros, cadernos... Así que telas, xabóns, libros, había de todo. Algo quero levar, pero non sei eu moi ben. Isto tamén é corcho. Tudo. Ai, sí. Raquel, sí que tomaches o pé da letra o de comprar na terra veciña, Nada menos que artesanía de Cortiza. Nada, elixe ben. Gordo, moitísimas gracias. Gracias. Un placer. Muchas gracias. E por 120 anos máis, por lo menos. Nós já não estamos cá, mas esteja atenta. Ata logo. Chao, hasta luego. Adiós. Gracias. Pupilos, o que está claro é que poderíamos seguir coa nosa lección en terras portuguesas bastante máis tempo. Pero certo é que o básico para probar témolo. Con xente como Joao resulta fácil. Bueno, Joao, pois a verdade é que moito aprendín desta fortaleza de Valença do Miño contigo. Eres un profe de categoría. Ensinei un pouco que sabía. De pouco nada, Joao. Quedou moi clariña a lección doxe. Repasamos. Os galegos gústanos Portugal e buscamos calquera excusa para visitalos. As compras é a primeira, a segunda excusa é comer, que non falta o bacallao. Pero tamén nos presta pasear e tomar un cafeíño cos portugueses o fan tan ben. E claro, xa se lle metemos un pastel de nata... Agardo que tomarades boa nota de todo o que hoxe dixemos, porque a pouquiño que estudiedes con todos estes coñecementos, aprobades seguro. Pois o dito, que lección a lección xa estades máis preto de acadar o título de galego diplomado, aquí, en Collidos nas Patacas.